48 parellas participaron a pasada fin de semana no 14º torneo de dominó Concello de Chantada celebrado no casino e organizado dende a Asociación Recreativa e Deportiva Chantada Corazón de Galicia e a Federación Galega de Dominó. Por equipos, o club chantadino ao que pertencen os actuais campións de España Ángel Corredoira e Apolinar Fernández quedou campión, seguido do equipo Xabre e do Deza. Por parellas, os gañadores do torneo foron desta volta Andrés Monteagudo e Manuel Seoane do Xabre. Segundos, os chantadinos Lois González e Xosé María López. A terceira mellor parella foron Manuel Freire e Ricardo Rico, tamén do Xabre, e os cuartos Ricardo Arévalo e Delfín Viñal, do Sada. O campeonato rexeuse polo sistema de primeira rolda a metades e os seguintes polo sistema suizo. Desenvolveuse durante toda a xornada do sábado e achegou a Chantada a dúcias de xogadores que representan e visualizan a gran paixón que na vila de Chantada e en locais como do Círculo especialmente ten este xogo de mesa, que para moitos é prácticamente outro deporte mental. A xornada tivo tamén un carácter solidario para trasladar produtos non perecedoiros ao Banco de Alimentos de Lugo.